O Concello de Noia continúa mellorando varios puntos do municipio. Nesta ocasión, o alcalde puso de exemplo as actuacións realizadas no malecón de Cadarso, onde se levou a cabo a pavimentación da rúa e onde se traballa na mellora da sinalización. Os distintos traballos de mellora e renovación continúan levándose a cabo en diferentes rúas da vila de Noia. Fai unhas semanas realizouse no malecón de Cadarso unha das máis destacadas, onde se pavimentou a calzada e onde se levou a cabo recentemente tamén o pintado do paso de peóns. Agora, nestes momentos, traballase na sinalización de toda a travesía. Do mesmo xeito, Santiago Freire indicou que se restablecerá nos vindeiros días o sentido de dobre circulación que está a ser condicionado polas obras que continúan nesta zona. Estáse traballando tamén e ven de facerse a pavimentación da travesía do malecón de Cadarso, unha travesía que necesitaba unha mellora na capa de rodadura, unha mellora no seu firme, e unha travesía do malecón de Cadarso que confluye precisamente na ponte do Campo de Noia, ca obra da glorieta da intersección que ali se está levando a cabo. Os veciños poden comprobar que se realizou a pavimentación de todo ancho ao longo de todo o malecón, salvo nesa confluencia, porque estáse traballando coordinadamente con Costas do Estado e está previsto pasar tamén unhas canalizacións de tendido eléctrico que completarán nos vindeiros días. De momento, restableceuse o sentido de circulación nun único sentido, pero pretendemos que ao longo das próximas semanas se poda restablecer o doble sentido de circulación de entrada e saída a Noia. Por outra banda, o alcalde da localidade quixo facer fincapé en que se trata dunha mellora moi necesaria, xa que o estado do firme presentaba enormes deficiencias. Era unha demanda que se viña trasladando por parte dos veciños da Praza de Abastos ou dos propios establecementos e comercios de proximidade. Será un investimento moi demandado fundamentalmente por a directiva da Praza de Abastos ou determinados comercios que están implantados nesa zona do malecón. O estado do firme era bastante deteriorado, había unha serie de fisuras, de grietas, de socavóns e demais que había que corrixir. Entendemos que con esta pavimentación e co pintado, sinalización horizontal e vertical que se vai a levar a cabo nos próximos días, pois vai a dar un aspecto renovado a esa travesía. E confiamos tamén, e así estamos mantendo reunións con Costas do Estado, para que nas vindeiras datas pois se reanuden as obras de acondicionamento da glorieta e que poda rematarse esa actuación de conexión. Outras obras que deron comezo son as de renovación do firme na Avenida República Argentina. Ambos os proxectos supoñen un investimento que supera os 120.000 euros financiados pola Xunta de Galicia, a Deputación da Coruña e o propio Concello de Noia.